todos y a todas. En primer lugar, anunciar o voto favorable de la Alternativa Galega de Izquierda a esta toma en consideración de esta iniciativa legislativa que, por cierto, ten ou foi bastante cuestionada no seu íntegro pola raigambre que pode ter en termos antidemocráticas e mesmo tamén, como coñecen vostedes, levada a discusión instando a súa reforma en distintas ocasións no Congreso dos Deputados, recentemente, non tan recentemente, pero si próximo no tempo, o caso do partido do PNV que voltou a levar esta iniciativa exixindo a súa mudanza e acadando, non? Sin lugar a dúbidas, a reflexión dos grupos plurais das distintas esquerdas no Congreso dos Deputados. En primer lugar, é sinalarle a señora Paz que hai un grado na iniciativa e a Lei Orgánica 1/2003, non a Lei Orgánica 2/2003, unha cuestión formal simplemente, que debería ser corregida na propia iniciativa. Así que eu quería iniciar esta reflexión citando pues, xaclas casi a un clásico como é Sartori. Decía Sartori que cando falamos do sistema electoral estamos a falar do instrumento específicamente máis manipulable para manterse no poder e para manter o poder económico que está a gobernar. Sin lugar a dúbidas, estamos nese caso. Estamos vendo como o Partido Popular en Galicia e o Partido Popular en España son auténticos taúdes convertindo as leis nunha especie de xogo no que eles poden, sin lugar a dúbidas, mudar o seu antollo para, como dixen ao principio, manterse no propio poder. Velaí o caso da cidade de Santiago de Compostela, un caso realmente palmario no caso non só da corrupción, senón palmario en termos de inconstitucionalidade ou mesmo en termos de carácter antidemocrático. Non é que o diga eu, é que vou explicar por que entendemos que é inconstitucional as decisións que se teñen tomado polo Partido Popular e mesmo que a vergoña que estamos a sufrir dende a cidadanía por ver como xa levamos en 3 anos 3 alcaldes e por ver como a última persona que pechaba a lista electoral é hoxe mesmo a persoa que lidera o Concello de Compostela. Digo inconstitucional porque, como efectivamente cita esta exposición de motivos, hai cita particularmente unha sentenza a 125 do Tribunal Constitucional do 2013, sí, pero hai outras que anteceden ao propio Tribunal Constitucional de bastante relevancia e que eu pasarei a ler moi rapidamente. En particular, a sentenza 31 do ano 93, na que fala claro, con unha lectura literal do artigo 196 da LOREC, que efectivamente non pode ser proclamado alcalde, alcaldesa, a persoa que non encabeza a lista electoral. Di o Tribunal Constitucional, a exigencia legal do requisito de que os concelleiros que sexan proclamados candidatos a alcalde encabecen as súas correspondentes listas electorais segundo reza o artigo 196.a. E di o Tribunal Constitucional, é claro e supón unha opción legislativa en favor de quen concurre e ostenta a condición de cabeza de lista en perxuizo dos demais concelleiros e concelleiras que non poden concurrir por esta vía a esa elección. Son múltiples as sentencias do Tribunal Constitucional que se pronuncian neste mesmo sentido, mesmo múltiples na lectura que fai tamén do artigo 198 de esa propia lei electoral. Pero non solamente é iso. E que é gravísimo que esta lei, a Lei Orgánica 1/2003 de 10 de marzo, que eu vou ler moi brevemente dous partes pequenas da súa exposición de motivos, seña empregada fraudulentamente polo Partido Popular para manterse no poder en lugar de acudir a fórmulas de regeneración democráticas tales como sería efectivamente disolver a Cámara en tempo posible, non cando agocharon vostedes que ese foi o lapso temporal que
pensar en pasar hasta llegar a o tempo dun ano e convocar eleccións como te estábamos pedindo dende Alternativa Galega de Esquerda. E digo empregar efectivamente fraudulentamente as leis porque esta norma naceu para un contexto determinado e naceu, como di a propia exposición de motivos. Por tanto, este objetivo da norma, señor Rueda, pois naceu para exactamente decir o que nos sinala a exposición de motivos, facer realidade a decisión de aillar aos terroristas garantindo unha maior eficacia no uso dos recursos dos que pode dispor o noso sistema político. Este é o objetivo da norma e por eso nesa norma se incorpora esa nova redacción do artigo 172.2 que hoxe se pide a súa mudanza que por suposto nos imos a pedir. Sin lugar a dúbidas, si facemos un relatorio do debate que houve respecto desta iniciativa, eu vou citar literalmente pois o que dicía o ministro de Xustiza daquelas en torno á reflexión da mudanza deste precepto. E decía, para aplicar este réxime de excepción, o ministro de Xustiza: lamentablemente, a dinámica do terror provocou que en algunhas corporacións locais non haxa persoas candidatables suficientes para cubrir as vacantes. Sigue dicindo o ministro de Xustiza: os tempos nos que o terrorismo mataba xa pasaron. Estamos en tempo de paz e coido que ese terror do que falaba non ten nada que ver, señor Rueda, co saqueo ao público e a corrupción que estamos vivindo ou que vivimos na cidade de Compostela, capital de Galicia. Terror dá a cidadanía, pero penso que cando se debatiu esta norma, cando falaba o ministro de Xustiza de terror, estaba a falar da violencia terrorista, salvo que vostedes metafóricamente tamén entendan como violencia terrorista o que pasou nas ringleiras do Partido Popular no Concello de Compostela. Por tanto, claro que hai fraude democrático. Están empregando unha norma de maneira torticera para manterse no poder. Cando insistimos, a cidadanía de Compostela e a cidadanía do noso país estaba a pedir a disolución da Cámara e estaba a pedir nada máis e nada menos que efectivamente que convocaran eleccións e veríamos o que pasara. Porque por moito que vostedes agochen o mandato, vanse a topar de funciños coa cidadanía en frente, que vainos castigar, porque efectivamente someteron a cidadanía compostela a un auténtico terror, porque eso, en termos metafóricos, tamén efectivamente é violencia. Insisto, decía esa norma que estaba pensada para daqueles tempos, por exemplo, no caso de Navarra, 13 concellos non tiñan persoas que se querían presentar ás listas, ou no caso do País Vasco, efectivamente, persoas que renunciaban ás listas. Nos cuidamos que eses tempos pasaron. Pasaron, foi unha lei de excepción e como pasaron debe ser mudada. Afortunadamente, hoxe o noso estado vive tempos de paz e mesmo nós pretendemos o diálogo e pretendemos, sin lugar a dúbidas, que dentro do goberno de España e tamén dentro do goberno da Xunta de Galicia axudemos a ese proceso de paz que afortunadamente estamos a vivir no País Vasco. Tamén, cando se debatía esta mudanza deste precepto, se falaba de maneira vencellada da lei de partidos. Sería convinte que esa lei de partidos que xurdiu e naceu para un contexto político-social determinado, pois nestes tempos nos que afortunadamente estamos mudando a realidade, desde logo teñamos unha mudanza tamén sustancial para naturalizar e normalizar o que está pasando en distintos puntos do conxunto do Estado. E por que é antidemocrático o que se fixo en Santiago? E por que é antidemocrático o que di o artigo 172.2? Pois por unha razón sinxela que ven explicando tamén os nosos tribunais, non só o Tribunal Constitucional, senón tamén recentemente o Tribunal Supremo. E é que se hai unhos cargos que son esencialmente democráticos, efectivamente son os concelleiros e concelleiras. A grande diferencia da democracia municipal é que efectivamente estamos a falar de administracións, como di a xurisprudencia, radicalmente democráticas. É o único
o caso no que as xuntas de goberno local están elexidas por persoas directamente dende a ciudadanía. E non é o caso, por exemplo, que temos respecto ao presidente da Xunta de Galicia, que é que de maneira delegada a presidencia elixe o seu goberno, o mesmo caso justamente do que acontece no presidir na presidencia do goberno central. Por tanto, están a resolver os tribunais dicindo que efectivamente ese artigo 140 que xa citou a compañera Tareixa Paz, efectivamente exixe un requisito, un plus, un reforzamento democrático que desde logo non se dá no caso do artigo 182.2 ni mucho menos no caso do que aconteceu na cidade de Compostela. Pero que además ten outros rasgos importantes e que efectivamente tamén é así porque, como vostedes saben, coñecen perfectamente, os concellos non teñen capacidade legislativa. Por eso, ese rasgo, esa distinción, cando a propia Constitución incorporou un plus democrático na redacción dese artigo 140, hoxe de máxima actualidade polo quixerazo electoral que quere provocar o propio Partido Popular. Pero non solamente por eso, senón porque o noso Tribunal Constitucional nos di que respecto do dereito á participación pública que teñen os cidadáns e as cidadás do artigo 23.2, o suxeito receptor de ese dereito non é nada máis e nada menos que a cidadanía. Vou rematando, señor presidente. Por tanto, en síntese, sin lugar a dúbidas, vostedes cometeron unha tropelía, sin lugar a dúbidas. Están comportándose en todas as normas que intentan aplaudir como auténticos taúres. No caso da cidade de Compostela, tamén, sin lugar a dúbidas, como auténticos taúres para gañar ao precio que seña. E, dende logo, insisto, esta norma, Lei Orgánica 1/2013, de marzo, como di a propia exposición de motivos, fala de terror, pero do terror do terrorismo. Coidamos, en a Alternativa Galega de Esquerda, que vostedes aplicaron esta norma invocando ese terror figurado do saqueo ao público e a corrupción que ten o nome, desgraciadamente, de Santiago de Compostela. Por suposto, señora Paz, imos votar favorablemente.